Encontrámonos aquí aos pés da Virxe María, que é nai nosa, pero é nai de Jesucristo, noso Señor, que nos lo entregou naquele momento difícil da súa vida, na morte, na resurrección, e sentímonos alegres e contentos, porque sabemos que unha nai non falla nunca. E esta Virgen que temos aquí, a Virgen de Fátima, xa hai 21 anos que peregrinamos desde o Carballiño, un grupo de personas, 300 personas, onde se encontran tamén as hermanitas que atenden o asilo, onde se encontran tamén as religiosas franciscanas, o grupo de Cáritas e algúns catequistas e os sacerdotes que estamos aquí, das parroquias que atendemos Carballiño e ao lado. Vimos gozosos e contentos xa por o camiño, rezando o Santo Rosario e pedindo por esas intencións especiales que temos cada un, non? Porque temos moito que lle pedir á Virgen e tamén moito onde lle dar gracias. Bueno, pois nesta Eucaristía vamos a pedir sobre todo que ese Jesucristo que se entregou na cruz e morreu por nós e resucitou, que nos dé esa gracia que necesitamos, esa forza na vida para seguir facendo ben e para ser testemunhos desta fe que recibimos por o bautismo. Ese Jesucristo morreu e resucitou, pero quedouse aquí na Eucaristía, ese pan que vamos a participar seguramente moito que ustedes, e quedouse tamén aí a súa palabra. Esa palabra e ese corpo é o que nos dan vida, é o que nos dan fortaleza para que vivamos a alegría de que somos fillos de Deus e un día vamos a participar deses misterios sagrados como é a vida da resurrección, onde pedimos tamén hoxe de unha maneira especial por todos os nosos seres queridos que morreron. Participemos nesta Eucaristía porque vale a pena guardar este silencio e facer oración, porque é Xesús quen entra dentro do noso corazón. No nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, que a gracia do noso Señor Jesucristo, o amor do Pai e a comunión do Espírito Santo sexa con todos vós. Irmáns, para participar nesta Eucaristía, empezamos pedindo ao Señor perdón de todas as nosas faltas e pecados. Eu confeso de pecador diante de Deus omnipotente e tamén diante de vós, meus irmáns, pois teño pecado moito de pensamento, de palabra, de obra e de omisión, pola miña culpa, pola miña grandísima culpa. Por iso lle pido a bienaventurada Virxe María, a todos os anxos e santos do céu, e a vos tamén, meus irmáns, que roguedes por mí a Deus o noso Pai, que Deus omnipotente teña piedade de nós, nos conceda o perdón dos nosos pecados e nos leva a vida eterna. Lectura dos Feitos dos Apóstolos. Que tiño que facer para salvarme? A iso de medianoite, Pablo e Silas oraban cantando himnos seus. Os presos escoitábanos. De súpeto, veu un terremoto tan violento que tremeron os cimentos da cárcel. Ao momento, abríronse todas as portas e a todos soltáronse as cadeas.
O carcereiro espertouse e ao ver as portas do cárcere de par en par sacou a espada para suicidarse, imaginando que os presos fuxiranse. Pero Pablo chamou a gritos dicindo: non te fagas dano ningún, que estamos todos aquí. O carcereiro pediu unha lámpara, saltou dentro e botouse tremendo aos pés de Pablo e Silas. Sacounos fora e preguntoulles: señores, que teño que facer para salvarme? Contestaronlle: cree no Señor Xesús e salvarás de ti e a túa familia. E explicaronlle a palabra do Señor a él e a todos os da súa casa. Aquelas horas da noite o carcereiro tomounos consigo, lavoulles as feridas e bautizouse enseguida con todos os seus. Subiunos á súa casa e preparoulles a mesa. E celebraron unha festa de familia por creer en Deus. Palabra de Deus. Cando Xesús chegou, Lázaro levaba xa 4 días enterrado.
Cando Marta se decatou de que chegaba Xesús, saiu ao seu encontro, mentre María quedou na casa. E dixo Marta a Xesús: Señor, se estiveses aquí, non morrería o meu irmán. Pero aínda agora sei que todo o que pidas a Deus, Deus concederáxo. Xesús díxolle: O teu irmán resucitará. Marta respondeu: Sei que resucitará na resurrección no último día. Xesús díxolle: Eu son a resurrección e vida. O que cree en min, aínda que morra, vivirá. E o que está vivo e cree en min non morrerá para sempre. Crees isto? Ela contestou: Sí, Señor, eu creo que ti és o Cristo, o Fillo de Deus, o que tiña que vir ao mundo. Palabra do Señor. Continuamos, queridos irmáns e irmás, a celebración da novena da honra da Nosa Señora Virxe de Fátima. Neste cuarto día da novena contemplaremos algo esencial da nosa fe. Creo en Jesucristo, home como nós, e Fillo de Deus, o que fixo facerse compañeiro, man e palabra, o que nos deixou unha mensaxe de amor e unha vocación, ser discípulos do Evanxelio. Cada vez que celebramos a Eucaristía, proclamamos a morte e a resurrección do Señor e Él faise presente entre nós. Acabamos de escoitar no Evanxelio como Marta confesa a súa fe en Jesucristo, o Cristo, o Fillo de Deus vivo. E outra muller, a samaritana, sente a necesidade de achegarse ao pozo para escoitar a Xesús, que invita a creer nel e a extraer a auga viva que emana da súa fonte. Na lectura, a primeira lectura que se nos leu, escutamos ese pasaxe precioso onde o carcereiro pide a Pablo e Silas: que teño que facer? E os apóstolos dinlle: pois cree en Xesús e salvaraste tú e a tua familia. E así foi. Pola fe en Jesucristo chegamos ao corazón de Deus, Pai. É o único camiño de salvación polo que nos chega a vida de Deus. Poñamos a mirada en Xesús, nela atopa o seu cumprimento todo o afán e todo anhelo do corazón humano. A alegría do amor, a resposta ao drama do sufrimento, a dor, a forza do perdón ante a ofensa recibida e a victoria da vida ante o maleiro da morte, todo ten o seu cumprimento no misterio da súa encarnación, de facerse home, do seu compartir connosco a debilidade humana para transformala co poder da súa resurrección. Nel, morto e resucitado pola nosa salvación, ilumínanse plenamente os exemplos de fe que marcaron os últimos 2000 anos da nosa historia de salvación. Pero, dado que estamos celebrando este ano da fe, podemos preguntarnos todos: que é a fe? A fe é unha relación persoal de amizade con Jesucristo, que procede de Deus, que chama e dá a súa gracia para responder libremente. Deus propón, invita, ofrece, pero nunca forza. Somos libres para responder a súa proposta, a súa invitación. É o que dicimos don e tamén unha tarea que nos corresponde a nós desenrolar. Despois de recibir o bautismo, a fe empeza a desenrolarse cando a persoa responde libremente a esa chamada de Deus. A razón última para creer é sempre a experiencia que a persoa ten de Deus. Cando un descubre ese gozo, ábrese a esa relación que chamamos fe. E ese descubrimento faise cando se reflexiona sobre a propia vida, sobre a vida dos outros, sobre Jesucristo ou sobre a revelación, é dicir, todo o que Deus nos foi dando a coñecer ao longo da historia da salvación. Nesta reflexión, a persoa debe utilizar todas as súas capacidades, incluída a razón. Por eso decimos que a fe
non é irracional. Apóiase en razóns, en indicios, en sinais. E onde se vive esa fe cristiana? A fe non é un asunto privado entre a persoa e Deus. A fe recíbese no seo da Igrexa, certamente, e desenrólase dentro dela. É a Igrexa que dá a coñecer a Jesucristo. Así, pois, trátase dunha experiencia basicamente comunitaria. Que aporta ao creente a fe? Pois dá un sentido de vida que nos fai felices. A fe transforma a vida no que cree. A relación con Xesús inflúe en todo o que a persoa pensa, sinte e fai. A fe non se vive só nos momentos dedicados expresamente a cultivar esa relación. Do mesmo xeito, co que ama a outra persoa, non o fai só nos momentos de encontro persoal, senón sempre. O normal é que quen vive a fe cristiá vai adaptando o seu estilo de vida e a súa persoa, o estilo de vida e a forma de ser de Xesús. Fixémonos un pouco de Santa María a Nai, a Nosa Señora, que é nai e discípula. Temos 3 pasajes que nos axudan a comprender isto brevemente. O pé da cruz, cando estaba Xesús a punto de morrer, díxolle a súa nai, a Virxe María: muller, aí tes o teu fillo. E o discípulo: aí tes a tua nai. María guardaba todos os recordos e meditaba no seu corazón. E Xesús iba crecendo en sabiduría, en estatura e en gracia ante Deus e tamén ante os homes. E por último, o que cumpre a vontade do meu Pai que está no ceo, ese é o meu irmán e nai. Pidamos que María, Nosa Señora de Fátima, nos axude a sintonizar con Xesucristo, a reorientar a nosa vida a Xesús, o Fillo de María. Que María, nai e discípula, nos axude a creer nel e a seguilo vivindo o seu mesmo estilo de vida. Que así sea. Pómonos de pé. Novena a Nosa Señora da Virxen de Fátima. Por la señal da Santa Cruz, nosos enemigos, líbranos, Señor, do Dios, no nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amén. Oración para todos os días. Ben, queridos irmãos, cheos de gozo pola resurrección do noso Señor, oremos con fe a Deus Pai, que escoitou as súplicas e oracións do seu Fillo amado, e pidámoslle que acolla tamén as nosas humildes peticións que lles presentamos por medio da Nosa Señora Santa María, na súa advocación da Nosa Señora de Fátima, pregando a Deus por el. Que os pastores da Iglesia sexan os primeiros en confiar en ti, en amar e servir, que nos axuden a todos a descubrir a Xesús como o Señor, o amigo e o Salvador. Preguemos. Escóitanos, Señor, e ten piedade de nós. Que as nosas comunidades parroquiais sintan a presencia de Xesús resucitado no medio dela. Preguemos ao Señor. Escóitanos, Señor, e ten piedade de nós. Que descubramos a Xesús nos compañeiros, nos que pasan ao noso lado, nos pobres. Preguemos ao Señor. Que valoremos a misa do domingo, xa que nela Xesús faise presente na comunidade, no pan e na palabra. Preguemos ao Señor. Que nas dificultades da vida saibamos botar as redes no nome do Señor, intentando de novo coa súa axuda e a súa forza. Preguemos ao Señor. Que a parroquia de O Carballiño, que hoxe vimos visitar
consultar a Nosa Señora de Fátima, anuncie, celebre e viva a ledicia de creer en Cristo resucitado. Preguemos ao Señor. Santísima Virxen de Fátima, tesoureira dos bens do ceo e refuxio dos pecadores, o teu corazón maternal recorrimos con fe viva e filial cariño, pedíndoche nos alcances do teu Fillo a gracia de nunca máis cometer pecado e facer sempre a vontade de Deus. Pedímosxo por intercesión da Nosa Señora, a Virxen de Fátima. Amén. Podes sentar. Recordando este misterio que celebramos ahora, que vamos a entrar dentro do misterio con esta nosa fe. Aquí hai unhas flores que significa alegría, a Pascua da Resurrección. O gallar vivamos a alegría todos de sentirnos fillos de Deus. Este cirio que nos está recordando a Xesucristo resucitado. Non podemos estar tristes. Temos a presencia de Deus no noso corazón por o bautismo e por os sacramentos que recibimos. E iso tenos que dar gran alegría. Ese pan e ese viño que presenta este matrimonio, temos que rezar por as nosas familias, que vivan a alegría de vivir en familia, queréndose. Vamos pedir e ofrecer este pan e este viño por tantos nenos que van recibir agora o sacramento da Eucaristía en Carballiño, 72 nenos de primeira comunión e 94 xóvenes que van confirmarse. E isto teno que facer a familia, de que sigan vivindo esta fe que nós tratamos de transmitir nos sacramentos, porque este pan e este viño que ahora ofrecemos aumente a alegría e o gozo de vivir nesta casa de Deus, hoxe celebrando a festividade da Virxen de Fátima. Cantamos. Pregad, irmáns, para que este sacrificio meu e vosso sexa ben acollido por Deus Pai. Señor, a humanidade do teu Fillo unixénito, que ao nacer da Virxen María non diminuiu a virxidade da súa nai, senón que a consagrou no libre dos nosos pecados para que o noso sacrificio sexa agradable aos teus ollos. Por Cristo noso Señor, que o Señor sexa convosco, erguede os corazones. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. É digno de xusticia darlle gracias e
verdadeiramente é bo cantar a tua gloria, Pai Santo, Deus Todopoderoso, Eterno, louvámoste, bendecímoste por Jesucristo, teu Fillo, na honra da Nosa Señora Virxe de Fátima. Ela, como humilde serva, escoitou a tua palabra e guardouna no seu corazón, unido ao misterio da redención, perseverou os apóstolos da pregaria, mentre se agardaba o Espírito Santo, e agora brilla no noso camiño como consolo e esperanza. Por este don do teu amor, cos anxos e cos santos, cantamos o himno da tua gloria, cantando. De igual modo, ao final da cea, tomou o cáliz, deu gracias e pasoulle aos seus discípulos mentres dicía: tomade e bebede todos del, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna, que se vai verter por vós e por todos os homens para o perdón dos pecados. Facide isto en memoria de min. Vela aquí o misterio da nosa fe. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu Fillo, ofrecemos o pan da vida e o cáliz da salvación. Damosche gracias porque nos fixeches merecentes de estar na tua presencia e de servirte. Pedimos humildemente o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da tua Igrexa extendida por toda a terra. Faina perfecta no amor, xunto con noso Papa Francisco, con noso Bispo Leonardo e con todos os pastores do teu povo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmáns. Lémbrate dos teus fillos, María e Manuel, aos que chamaches neste mundo da ti. Concédelles que, pois compartiron a morte do teu Fillo, compartan tamén a súa resurrección. Ten misericordia de todos nós e danos a gracia de participar na vida eterna con María Virxe, Nai de Deus, cos santos apóstolos e con todos os que nesta vida cumpriron a tua vontade, que poidamos louvarte e darche gloria por mediación do teu Fillo Jesucristo. Por Él, con Él, en Él, a ti Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda gloria, por sempre eternamente. E xuntos recitamos a oración que o Filho de María Jesús nos ensinou. Noso Pai, que estás no céu, santificado sexa o teu nome. Veña o teu reino e fágase a tua vontade, aquí na terra como no céu. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola tua misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentre esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Jesucristo. Señor Jesucristo, ti dixeste aos teus apóstolos: deixo pola miña paz, dou pola miña paz. Non mires os nosos pecados, senón a fe da tua Igrexa. E dígate darlle a paz e a maioría de acordo con a tua vontade. Pedimos a ti,
que vives e reinas por sempre eternamente, que a paz do Señor sexa sempre con vos. Dadvos la paz como irmáns. Este é o Año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados a participar na cea do Señor. Señor, danos honra de gente, que tenes lugar.
Oremos dándolle gracias ao Señor. Señor, por recibirmos este sacramento, imploramos a túa clemencia, concédenos que o celebrarmos con ledicia a Nosa Señora Virxe de Fátima, imitemos o seu exemplo e poidamos colaborar dignamente no misterio da nosa redención. Por Cristo, noso Señor, que o Señor sexa convosco. Amén. Bendiga vos Deus Todopoderoso, Pai, Fillo e Espírito Santo, descenda sobre todos vos. Moitas gracias, comunidade parroquial de Carballiño e alrededores, porque un ano máis que a Don José Benito 21 xa son moitos. Hai que valorar e felicitaros por a constancia fervorosa con que vindes aquí e traedernos pulos para seguir adiante no camiño da fe. Nós tamén nos unimos a esas intencións tan importantes que nos poníamos o señor párroco, Don José Benito, de que esas comunións, 72 nenos, 90 e pico, creo que dixo, 94 confirmandos, realmente é un gran Pentecostés. Oxalá que sea unha forma de renovarvos máis as vosas familias e toda a comunidade do Carballiño. Moitas gracias. Mañá pois teremos outra peregrinación á noite, e serán, neste caso, os catequistas e os profesores cristianos que se chegarán aquí con a Nosa Señora. Nós tamén agradecemos a súa acollida aos párrocos de aquí de Nosa Señora de Fátima, don Celso, don César, e hasta outro ano. Podedes ir en paz e o Señor vos acompañe.